Estes informes... Moi buenas. Hombre, Lisardo, me cago en la Que leche. tal, doutor Gallino? Siéntese aí, póñese cómodo, hombre. Sí. Dios. Ten Moreno, ten razón. Ayer ven usted Moreno, mi madriña querida. Parece Julio Iglesias. Parece que ven de tomar os rayos uva. Chaparrachá, oiu. Dígame. Eu as uvas tomo ya en taza. No, xa, eso xa sabemos, que está en taza, eso xa sabemos. Isto fai que anduven arreglando ali na terra para botar as patacas, para sementar as Ah, patacas. xa estamos no tempo. Usted eso non entende, claro. a verdade que non é moi... Usted entende de as comer, cando lle leva generosa ali unha bolsa delas novas, aí, come, aí, carai. sí, me gusta. Pero agarrar o sacho polo carallo. Bueno, estamos, vale. Cago no xa, precio da gasolina. Sí, home, sí, no pero- gallao. No, pero voy decir unha cousa. Ten usted ese bronceado, dalle un... Quédalle moi ben, eh? Ah, que sí? Séntalle moi ben. Parece usted un... Mister de... Ola, vai, onde vai? Lizardo, home. Lizardo. Pero Lizardo, home. Bueno. Pero por Dios, home. ¿Será posible todos los días igual? Lizardo, por Dios. Por Dios, Lizardo, home, pero... Perdón. Lizardo, home, por Dios. Pero non haberá maneira que me deixe un día acabar unha peza. Usted aí no que mandaron Xa a non quen vemos o baila. A domingo ver, ali por no favor, Paulino. hombre, por favor. Que barbaridade. Deixa a señora, que culpa ten a señora de A dicir que señora aguantar. estaba encantada Estaba, bailando sí, sí. comigo que se lle ve na cara. Solo Mira que sí, sonrisa lle sí, quedou. sí, E usted ven tocar o carallo, xa. Envidioso. Veña, séntese aí, Ai. que enrollamos aquí toda a noite. Home, por favor, de verdad. Bueno, Sabe o que pasa? ¿qué pasa? A ver, ¿qué pasa? Hai un problema co meu moreno. É un problema. A ver, que problema ten? Non será tanto problema, que problema é? Pois que Que? o sol non me colleu por igual en todas as partes do corpo. Bueno, É que? que? Teño anácoros blancos como a tinta dunha monxa, perdón. Bueno, Lisardo, pero... Vamos a ver, eso non é ningún problema. Eso é o que se ven chamando un moreno obrero. Obrero, Claro, traballador. na horta que lle quedou, quedaría a marca da camiseta dasas ou quedaría a marca do líquido. Da camiseta, sí. Hostia! Ai, puxose bo, E como estou? Pensaba unha cremiña, va. Voy a dar un consello, hombre. Cando volva a horta, bota algo de cremiña, porque ahora está a dos colores, parece un champiñón, caray. Que chondea que lle fez a cabeza. Vale, tampouco, poñerse así por romper os couros, Quero solución, non cachondeo, Vale, ai, Dios mío. Oi, por certo, estou aquí co seu historial, ten usted pendiente un examen de próstata. Hostia, un examen de estudiar. Xa lle dijo que non estudiai nada e vou na suspender, A ver, estudiar, se quere estudiar, eu diríalle que estudie usted o índice. Porque o índice na próstata sempre entra. Como? Nada, non. Deixe, nada, xa saberá de que lle falo. Nada, iso, que é unha prova de próstata, vamos, o que ven sendo unha palpación rectal, vamos. Que é o que Rectal? Sí. Eu ando recto, Non é eso, Lisardo, non. Mire. Pero non é... Eu ando recto non é como deso, Abel, pero... A ver, ao mellor cando veño de volta da taberna aí xa non lle Ya. garantizo, pero non é por nada. É que ali entra a taberna e a miña casa, Sí. ali pola Concostra, encaña moito o aire. E ás veces vou así algo que parece, pero non, é do aire. Claro, fai vela Sí. o aire, moi. Pero eu recto... Mire, vamos a ver, usted que pensa, que eu que son parvo ou quérame facer agora? Bueno, Lisardo, usted sabe de sobra a prueba que hai que facer como é. A ver, é unha prueba que hai que meter un dediño no esfínter, no esfínter. palpar, para ver se hai algo raro aí, entende? Eso sí. Con un guante e moito lubricante, eso sí. Tese tranquilo que... un guante con lubricante. Como? Eu fíxeme unha vez generosa con arroz. Estaba Hola, con vale. Con guante, é loca, hai que comelo con guante. É un animal, non? Eu con guante... Lisardo, hai que lle explicar todo. Un tacto anal. Anal, unha vez ao ano, anual. Non, coño, que lle teño que meter un dedo no cu. A ver. Amado, meu. Hai que explicar todo. Amado, de bajar. Non se poña nervioso. Vamos a ver, Lisardo. Non me dirá que ahora usted é distes homes retrógrados
que por medo ao que dirán ou por vergonza poñen en riesgo a súa salud por non facer unha prueba. E usted dice, non? É usted un valiente, dices que hai agora que non, eso non, que non me meto o dedo, non. É usted deses? É un ignorante ainda deses? Conteste. Eu? Sí, usted. Non, eu fago o que haxa que facer. Bien, bien. A salud, Lisardo, é moi importante. Diga que sí. Salud é a salud, pero quero me meter un dedo no cu. A ver, no. Dios mío. Bueno, pues mire. Lisardo. Non me fará gracia ningún. Coite. Que? 14 de abril, vale? Facemos a pruebiña esa, sí? Se lle queda aquí anotada. Ui, 14 de abril non, que teño cita no Callista. No Callista. Bueno, pues espere, nada, non pasa nada. O día 3 de maio, xa anota aquí, Lisardo. Prueba, 3 de maio non, con a que teño lugar. Como que ten lugar? Como que ten? Sí. Ai, é verdad que é viernes, eu tampouco podo, nada. Pois nada, queda, mira, apunta aí, miércoles día 15, vale? Miércoles día 15 facémola, sí ou sí, vale? Xa está. Hoy o día 15 vai mal que teño tanatorio ese día. Joder, macho, ten usted unha agenda que, a ver, outra... Como? Pero vamos a ver, usted que me quere tomar o pelo? Non, é logo. Ten tanatorio. Ahora sabe usted un mes antes quen vai morrer, xa sabe usted, ou? Vou dicir unha cousa, nestas edades así como a miña, a xente morrelle como a mosca. Xa, claro. Que queres, mon? Non estará poñéndome excusas para non facer a prueba. Esperei que me está chamando No, ali. mon non está chamando a nadie. No. Mon, onde vai? Veña pa aquí. Anote, o día 15. O día 15. Claro, usted.